Señora conselleira, que benlles viu a crise a vostedes. Todo se justifica coa crise, eso vale para justificar calquera cousa, todas as súas políticas totalmente ideolóxicas que non teñen nada que ver coa situación económica, as justifican a través da crise. Aquí tamén dei que é un problema dunha crise moi dilatada no tempo. E eu ya digo unha crise que pagan en exclusiva os traballadores e as traballadoras, e vostedes o permiten. Di que estás a crear emprego. Si non se paga o salario, tamén creo emprego, ¿eh? Si a min a Xunta me permite que non pague os salarios, evidentemente non teño ningún problema en contratar. Ter personal gratis é maravilloso. E en precario, con contratos a tempo parcial, traballando xornadas completas, ¿eh? Con prácticas totalmente ilegais. Din que hai menos eres e unha maior afiliación á Seguridade Social. Tendrá bastante que ver todo isto con que xa non quedan casi empresas para facer eres. As empresas están nos mínimos de persoal. Xa non poden ter menos persoal, por eso rematan os eres. Non é un triunfo da Xunta de Galiza nin das políticas laborais que vostedes están levando adiante. Di tolerancia cero coas irregularidades empresariais. Eu citei 18 empresas nas que a Xunta non actuou, e os grupos da oposición citaron algunhas máis. Non actúan, é todo hipocresía. Eso sí que é hipocresía, señor Tellado. Por exemplo, falamos de Povisa, eu trouxen en este pleno e en comisión máis dunha vez, e me contestaron que é un problema entre empresa e traballadores, e por eso a Xunta non actúa. Cando Povisa incumpre o convenio colectivo, incumple o concerto asinado co Sergas, incumple a Lei 3/2011 de contratación do sector público. Incumple, porque ademais utiliza o alumnado como man de obra gratuita. E etruxe en papéis a conselleira que demostraban fallos sanitarios realizados por alumnos que estaban sustituindo o personal do hospital. E tampouco actuaron. Tampouco actúan sobre a sobrecarga de traballo que se está denunciando coa destrución de postos de traballo, pero tampouco actúan. O primeiro en incumplir a legislación laboral é o propio Sergas, a través da súa lista de contratación pool, onde contrata sin descanso, sin vacacións e sin dereitos os traballadores da sanidade pública. E ademais, o impago de salarios tamén o xerce o Sergas, que inda lle debe as pagas extras aos seus traballadores e traballadoras, igual co resto dos traballadores da administración. Fálame vostede da inspección de traballo. Eu non lle quería falar da inspección, falaba da Xunta. A inspección non depende de vostedes, pero a inspección de traballo hai que dotala de medios, porque polo menos a inspección de traballo de Vigo non ten medios para traballar. Pero tamén estou de acordo con vostede, o afán recadador non vale para nada. Para empezar, como dixo o señor Fajardo, porque as multas son moito máis baratas do que se aforra a empresa. Pero tamén porque non teñen e teñen impedimentos para facer un seguimento e multar e seguir as grandes empresas como Citroën, Povisa ou Corte Inglés. Vía judicial, di vostede que a última, pois cando os xulgados están colapsados é porque vostedes están facendo moi mal o traballo, porque a última vía é a única que teñen os traballadores ao final, por eso están colapsados os xulgados galegos. Fala vostede de mediación do AGA e do Consello Galego de Relación Laboral, e eu lle pregunto, que hai que mediar con alguén que incumple a lei e non paga os salarios? Que hai que mediar? Habrá que obligarlles a que fagan, non hai nada que mediar. Que pasa? Que pasaría? O que pasa cando é o traballador o que incumpla a normativa laboral? Inmediatamente, evidentemente, ten un despedimento. En canto ás concesionarias, me fala vostede da lei que aprobamos onte, e que eu votei en contra e volvería a votar en contra. Primeiro, porque un artigo non justifica toda a lei. E segundo, porque roubar xa é ilegal. Non necesitamos unha lei que diga que os empresarios non poden roubar os traballadores. Xa é ilegal. Que nos veñen a vender aquí? Que veñen a vender? A lei é pura propaganda, e a lei ignora os sindicatos deliberadamente, ignora e os excluye de todo tipo de negociación, e ademais é toda unha hipocresía. E sabe por qué? Porque truxen máis dunha vez unha proposición non de lei pedindo que se penalice as empresas que incumplen en materia laboral, e a vostedes votaron en contra. Non queren penalizar as empresas que incumplan a legislación laboral. Non queren penalizar as empresas concesionarias ou que optan unha concesión cando non pagan os salarios ou cando fan despedimentos irregulares e improcedentes. Polo tanto, todo o que vostede dixo non é nada.
Ni siquiera presentaron unha emenda, porque a esa PNL lle puderon presentar unha emenda e demostrar que realmente queren loitar contra a sobreexplotación laboral que se está dando no noso país e contra o impago dos salarios. Ten a palabra para pechar o debate a conselleira de Traballo e Benestar, dona Beatriz Mato.